Gracias a Dios por su extraordinaria actuación. O próximo coro que subirá ao escenario é Cántigas da Terra da Coruña, fundada en 1916, sendo o primeiro presidente o ilustre lensário natural de Vigo, Hilario Rodríguez González, que máis tarde sería o presidente da Real Academia Galega. Dirixe Cántigas da Terra o mestre César Concheiro de Vigo. Con vostedes, o pobo galego, Cántigas da Terra.
Que noite tan especial a de hoxe. A verdade é que é unha sorte poder dicir que un coro galego, unha expresión xenuína, os grupos folk de hai 100 anos realmente é o que somos os coros galegos. E é unha maravilla que todos eles, estes 4 coros, teamos chegado aos 100 anos. Así pois, mil parabéns á Coral de Roada de todo corazón desde a Coruña. E tamén, para nós, unha noite moi especial, pois é o último concerto do noso actual director César Concheiro. Así pois, temos que lle poñer, rapazas e rapaces, moita emoción ao concerto de hoxe. Xa ainda máis do que facemos de cote, pois queremos moito a César e sabemos que no futuro, pois, el tamén vai estar integrado en Cántigas, non deixa de facer parte, por suposto, de Cántigas, mas sí pide xa un relevo na dirección. Ben, venimos de interpretar a Foliada de Celanova, da autoría de Alexandre Ruiz, noso mestre de gaitas, e interpretamos despois Miñas Cousas, e agora é a quenda do alalá, que é un xénero tamén digno de reivindicar. O alalá de Muxía, imos a facer unha letriña e ímolo encanar con Mariñeiro de Caión. A seguir, unha muiñeira do repertorio dos 5 de Galicia, un cuarteto, quinteto, empezou sendo os 4 de Coruña, os 4 de Galicia e logo os 5 de Galicia, que se chama Muiñeira das Mariñas. Por último, interpretaremos Canto de Pandeiro de Taragoña. Por certo, agora, en agosto, celébrase un centenario importante tamén, que é a homenaxe que os coros tributaron a Perfecto Feixóo, gaiteiro boticario, fundador ou ideólogo deste tipo de formacións. Entón, na víspera do 31 de agosto, varios coros foron xantar a finca do Marqués de Vilagarcía, e ali nesa finca había un cego de Taragoña, chamado, pois o sabemos gracias a Xosé Luis de Picorsais, un historiador de Rianxo, que nos dixo que era Vicente Tembra. Así que o Canto de Pandeiro de Taragoña, que hoxe o faremos con pandeireta, pois ven tamén moi ao caso para a xornada de hoxe. E por último, terminaremos con un clásico noso, a Foliada de Cerdedo. Moitísimas gracias, boas noites, viva a Coral de Roada!